Hai nosotros ou moita verba sin xugo ou moita curialidade sin pensamento, sin ideal. Hai que estudiar ben a nosa vida, as nosas miserias e o noso carácter antes que meterse polas pozas a dar leis para Galiza. Pero a máis diso, temos, en razón direita co idioma, o problema da administración da xusticia. Non me refiro agora a el máis que nun aspecto. Vosotros asistiches a algún xuizo oral? Bueno, pois ao declarar os testigos veríades como era absolutamente imposible unha intelixencia entre os preguntantes e eles. Ese feito é revelador de dúas injusticias. Unha, injustiza que resulta de exixir que entenda o castelán e conteste nel un suxeto a quen o Estado non facilitou escola para que a deprendese. E segunda, injusticia de non exixir o Estado aos seus funcionarios, xueces, notarios, etc., que conozan o verbo en que ha de formular o seu pensamento, a súa voluntad, o pobo onde eses empregados exerzan os seus cargos. E non val dicir que a traducción amaña a cuestión, porque aparte de que os magistrados en xeral son tan finchados e presuntuosos que non lle cabe a canteira cun home a quen eles non entenda a eles, a traducción literal non serve para expresar con xusteza o pensamento e a voluntade. Amigos da fala, os nosos xueces e notarios sepan o galego é o menos que podemos pedir, se han de garantir de xusticia, se han ser garantía de xusticia e de fidelidade. Porteiro Garea, 28 de maio de 1916. Continuamos o percurso que levamos todo o día a partir deste discurso de Porteiro Garea, chegando neste caso ao punto 9, ao punto titulado o dereito xueces e notarios, e para iso convidamos a dúas persoas, a un xuiz e unha xuiza, a unha magistrada e un magistrado, que son Dalila do Pazo e Luis Villares, ambos os dous licenciados en Dereito, non nesta facultade que era de Dereito cando estudou Porteiro Garea, que era de Dereito no ano 1916, pero sí licenciados en Dereito na facultade de Dereito da Universidade de Santiago, para facer unha contextualización deste discurso, deste punto de discurso de Porteiro Garea, para facer unha contextualización do estatuto xurídico do galego naquel momento, de como se foi configurando o fomento do galego na administración de xustiza neste momento, como se foi configurando xa tamén previamente as propias irmandades, e como está hoxe en día, como foi evolucionando o estatuto xurídico do galego desde hai 100 anos ata aquí, ou incluso como é o día a día nun xulgado. Non, para iso, ambos os dous, que iso, como dixen, licenciados en Dereito pola Universidade de Santiago, os dous suizos, os dous magistrados, Dalila do Pazo foi xuiza en Cangas de Reis, despois en Cataluña, e agora é magistrada en Lugo, e Luis Villares, que tamén pasou por diversos puntos, a Fonsagrada, tamén Cataluña, e agora é magistrado do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Entón, case comezamos por Luis, damos ya a palabra. O salto cualitativo que supón, realmente entendemos nós, dentro da nosa historia, da nosa historia xurídica, as Irmandades da Fala, e concretamente na que se inserta o discurso de Porteiro, é precisamente eso, dar o paso da reivindicación simplemente cultural ou unha reivindicación máis xeralizada no ámbito da interrelación entre o público e o privado a unha definición xa acabada de en que consiste esa reivindicación política para ámbito lingüístico e para ámbito das administracións, e concretamente tamén aquí no que interesa da administración de xustiza. Digo que o tema non era novidoso exactamente porque xa casi 50 anos antes, no momento de Porteiro, xa os ilustrados, tanto Feijóo como Sarmiento, denunciaran a situación da xustiza con relación á lingua
eles reclamaban tanto para o clero como para a xustiza poderes vivos e a xente que mandaba, non como agora, non? Unha interlocución válida que solamente se podía producir se esta tiña lugar en lingua galega, porque era a lingua do povo, non? E entón esa reflexión que xa viña de atrás, que xa era bella no momento de Porteiro Garea, claro, a nosa desazón prodúcese cando facemos un percorrido histórico, chegamos hoxe en día e despois, como veredes, nos preguntaremos que hai desas reivindicacións e que deso pode ser vixente ou que deso está xa superado, non? Pero en todo caso, esa situación que xa viña herdada dos ilustrados, eles, ademais, na altura seguramente non coñecían algún feito precedente de carácter lingüístico e estaría axudado tamén como a literatura medieval, non? A reivindicar tamén a lingua, pero sí que apoiados nese discurso tamén do que bebe o provincialismo e o regionalismo, onde, por exemplo, Pintos dá conta na gaita gallega desta situación de injustiza, pero sen acabar de fiala a un discurso de carácter político, non? Hai moito de intuición nese discurso, é certo, pero non existe unha formulación acabada disso. Entonces, a gran novedade teórica que achega Porteiro dentro das Irmandades da Fala, e cando as Irmandades da Fala dan o paso e se constitúen dende o momento para sempre nacionalistas galegos en 1918 en Lugo, esa é a principal achega e esa vinculación entre o feito lingüístico e o feito xurídico público e a necesidade de adoptación dun discurso integral de carácter político que reclame non só en ese sentido intuitivo da xustiza, home, normal sería, non, que se reclame como dentro dunha estrategia de carácter nacional para Galicia a necesidade da dotación, entre outros, dun réxime de oficialidade lingüística que penetrase en todos os ámbitos da sociedade e dentro dese ámbito tamén dentro do ámbito administrativo e do ámbito xurídico. Por lo tanto, esa sería unha das primeiras achegas que podíamos destacar disto. Neste contexto, temos tamén que os xuristas das Irmandades da Fala, que non era o caso único de Porteiro Garea, había outros, por exemplo, Luís Peñanovo, poñen moito interese en ir dando pasos para facer efectivo este ancello proclamado en 1918. Así, por exemplo, o propio Luís Peñanovo en 1920 supuxo o fito para nós histórico de dar lugar a utilización, a aprobación, non? Por primeira vez nunha institución, naquele caso o Concello da Coruña, do uso do galego de forma oficial, regulado no propio Concello, ademais de facer ondear por primeira vez tamén de forma oficial nunha institución, nese caso tamén o Concello da Coruña, o símbolo oficial de Galicia, como o caso da bandeira, en María Pita. En 1918, como digo, polo tanto, coherentemente ca liña que formula Porteiro, fai hoxe, ademais, o día 28, 100 anos dese acontecemento, 2 anos despois recolle iso, sistematizase iso, e dentro do conxunto de reivindicacións que se facían dos obxectivos estratégicos que as Irmandades, que se convertían nacionalistas a partir dese momento, fixan para Galicia son o de que, en primeiro lugar, que o poder judicial se estará sempre desenvolvido por cidadáns galegos e, en segundo lugar, a cooficialidade do castelán co galego. Por lo tanto, xa temos un plan acabado sobre que se esperaba dun repensar a cousa pública e dun repensar do poder galego. Ese poder galego necesariamente tería que ser exercido por magistrados e magistradas. Bueno, seguramente as Irmandades pensaban tamén en magistradas, porque, entre outras cousas, se reivindicaba unha serie de dereitos que implicaban o avance cara a igualdade de homens e mulleres, non? Pero, en todo caso, o feito de que fosen de aquí era a premisa necesaria para poder seren comprendedores da lingua que falaba a xente. E, en segundo lugar, a oficialidade, porque non abondaba con ser de aquí, eso constatamos ainda hoxe en día. É necesario algo máis, é necesario que, a parte da tolerancia, con quen usa outro idioma, exista o dereito, que é un paso máis que é fundamental, que non solamente tolerar, sino ademais admitir e interactuar, non, por ambas partes. Eu chamo a atención ao feito de que resulta relativamente singular, na miña opinión, o feito de que se chame a atención e que Porteiro chame a atención separadamente da situación da Administración de Xustiza. Digo en relación ao resto de administracións, non? E digo que chama un pouco a atención porque o tema da separación de poderes, con todo ser un acervo que xa viña da Revolución Francesa, pero non estaba plenamente asumido no sentido do constitucionalismo moderno que hoxe lle damos a esa separación entre pilares, non? Que faría moito máis caracterizado unha administración en relación como a do Poder Judicial en relación ás outras.
Pero a razón diso é, eu creo que, vamos, pero está os que estudiaron a Porteiro centran en dúas cuestións fundamentais, non? En primeiro lugar, e aparte eso xa viña desde os ilustrados, en primeiro lugar, o papel da xustiza na sociedade, é dicir, existían outras administracións que tiñan unha relación máis indirecta co pobo. A de xustiza era unha administración que podía chegar a ser funestamente moi cercana, non? Por que? Porque chegado a determinado momento calquera podía pasar por diante do xuiz e declarar, polo tanto, diante do xuiz, e entón iso necesariamente supuña a correlación de oralidade entre un e outro, e iso precisamente é do que se fai co Porteiro, porque dice, bueno, aí nese chanzo de discurso dice, bueno, hai moitas cousas, non? El fala incluso de problema da administración de xustiza, dice, pero bueno, dos problemas que hai vamos a centrarnos nada máis en dos aspectos, dice, o primeiro, a oralidade, claro, porque era onde se vía máis descarnadamente a incomprensión entre un funcionario ou entre un bueno, o corpo judicial naquela época todavía tiña moito de funcionarial polo nomeamento que se facía, que non era a pesar de que desde o ano 1870 existía a oposición como medio de acceso, seguía habendo outras formas de acceso bastante xerizadas ao poder judicial diferentes da simple oposición. Dun xuiz foráneo, dun xuiz que nin quería, nin sabía nin quería, non? Que ese é outro matiz que introduce tamén Porteiro, non? Por lo tanto, ese é un dos aspectos, e o segundo dos aspectos, e é que todos os cambios sociais que se producen nunha efervescente sociedade de principio do século XX, que no caso galego vive distintos acontecementos, as irmandades según deles, pero existen movimentos como de carácter agrarista, como posteriormente nos anos 20 ou 30 xa verteberían outro tipo de respostas sociais, incluso para o noso país. Claro, ese tipo de movimentos, a Administración de Xustiza se cadra é a última en recibilos, non? É a máis refractaria. Por que? Porque actúa por medio das leis, e a modificación legal é a que máis tarde chega en relación ao cambio social. E con iso tamén vai ser unha das conclusións que extraigamos daqui, non? A necesidade do cambio social como precedente do cambio xurídico. Entón, esas dúas circunstancias eu creo que son as que determinan que Porteiro se fixe concretamente no ámbito da xustiza e, ademais, poña o acento nesas dúas cuestións, non? No tema da oralidade e no tema de que, tanto en relación aos xuíces e notarios, non valga siquiera o tema da traducción, porque dice que ele era consciente, na traducción pérdese intensidade, pérdese emotividade, e claro, el coñecía moi ben o mundo da curia pola súa formación xurídica, e entón sabía que era o que se perdía cando unha persoa renunciaba á súa propia lingua ou cando alguén facía de traductor desa lingua, non? Así, neste estado de cousas, é cando Porteiro Garea recibe o encargo, o 28 de maio de 1916, de escribir o discurso fundacional da Irmandade de Compostela, non? De Irmandade de Santiago, que, como estades vendo ao longo dos 12 puntos, que son os 12 chanzos dese discurso, é un discurso universalista, un discurso integral sobre a forma de concebir a Irmandade e o papel que deben de cumprir os irmandiños no mundo que lles tocou eles vivir, non? Universalista, que se ocupa non solamente do particular, sino que se ocupa da súa propia comprensión do mundo, non? Deso destes contan noutros chanzos ao longo do día. E, polo tanto, no chanzo noveno, onde fala eso, de dereitos, xuíces e notarios, o problema da Administración de Xustiza e a insatisfacción que produce esta situación. Para Porteiro, ademais, o tema era ben coñecido pola súa formación, como digo, xúdica. Ele era profesor de Dereito Civil da Universidade de Santiago, chegou a ser secretario xeral con carácter interino da propia Universidade de Santiago, por lo tanto, nestas mesmas paredes estaría exercido a súa profesión, e sabía moi ben de que falaba cando falaba da cuestión da lingua, entre outras cousas pola súa propia práctica, non? El dá en 1915, polas noticias que temos, ou que quedan documentadas, unha charla no Paraninfo da Universidade, que seguramente naquela altura sería esta mesma sala, co título A transformación do dereito civil pola Gran Guerra, que, polo que eu sei, debeu ser a primeira apertura de ano académico que se produciu na Universidade de Santiago, lida en galego, non? Por lo tanto, fai agora 101 anos dese acontecemento.
E ele relata nalgúna pasaxe que está documentada tamén que a decisión de traballar en galego é unha decisión persoal e dolorosa, chega a definirlo así, que cifraba ou motivos ou calificativos que cifraba por varios motivos. Decía, en primer lugar, describía, non, a alfabetización en castelán, a ver se vos sona algo como actual, non, de fai 100 anos, a ausencia de materiais de recurso como gramáticas ou dicionarios, as carencias de tradición empresa, decía mesmo a decisión de tornar para o galego en ambientes académicos ou registros cultos que implicaba para él unha situación de conflito nunha sociedade que estaba desacostumbrada a isto na contorna do seu tempo, non? El non foi o único que fixo isto, entón, aínda que sí que neste caso adoptou un papel de precursor. Tenemos que esperar prácticamente 20 anos, desde 1915 ata que en 1934 Luis Tobío, dese aulas por primeira vez e de forma regular na Facultade de Dereito en galego. Luis Tobío era profesor de Dereito Internacional Público durante a época da República das aulas en galego, e cando estallou a guerra o seu compromiso levou, o compromiso ca República levou a exercer a función diplomática, ele era tamén diplomático en nome da República fora do Estado, e viviu no exilio durante moito tempo. Viviu hasta finais dos 90, creo que foi o momento no que morreu, ele é vivariense, e despois voltou a Galicia e rematou os seus días aquí, non? Ben, o legado, polo tanto, de xente, de xuristas como Porteiro, ou como Tubío, como Peña Novo, é unha constante, non é algo que fose unha cuestión únicamente dunha persoa singular, sino que dentro do propio movimento das Irmandades e do movimento da asunción do galeguismo político, ca morfoloxía que torna a partir de 1918 nacionalista, asume, polo tanto, tamén dentro do ámbito xurídico esta situación, este compromiso. Cal é a caracterización da situación que eles crean con este discurso que posteriormente trasladan ao ámbito da declaración do 18? Pois un corpo argumental sistemático e omnicomprensivo, e trasladar o que hasta ese momento era unha reivindicación fundamentalmente dentro do ámbito cultural ao ámbito político. É dicir, o fenómeno lingüístico é un fenómeno que ten unha morfoloxía poliédrica, digamos, non? Pero unha desas facianas era a política, e era necesario asumir directamente no ámbito político a lingua, e eso solamente podía facerse por medio da oficialidade lingüística e a asunción con normalidade por parte das administracións, e ese é o gran aporte teórico que el e a Irmandade fan a construción dentro do ámbito lingüístico na historia de Galicia. Este inverno que empeza a florecer dá lugar a que dentro da Constitución Republicana, a aprobación do Estatuto de Autonomía de 1936, plebiscitado o 28 de xuño, inclúa un artigo 4 onde se estableza a cooficialidade do galego dentro da nosa comunidade autónoma, dentro do que iba a ser a rexión integral de Galicia, que estaba chamada a ser unha vez que entrase en vigor o Estatuto de Autonomía, que, o resto da historia con relación ao Estatuto xa sabedes de sobra, quedou truncada pola longa noite de pedra, e, polo tanto, esa situación de oficialidade proclamada por primeira vez na historia, a nivel xeral para toda Galicia, quedou truncada nese momento. A partir de aí, que pasa na longa noite de pedra? Pois que empeza a haber iniciativas, non son temperás, non son os 40, si a partir de fines dos 50, sobre todo nos 60, de xuristas que particularmente, ou seja, de forma individual e a fines dos 60 xa máis organizadamente, empezan a reivindicar tanto a lingua como o dereito galego como unha forma de expresión da nosa propia idiosincrasia e da forma de resolver de forma civilizada os nosos propios problemas, e que non pasaban necesariamente por aplicar o dereito común castellano, senón aplicando o dereito civil propio. E neste sentido, institucións como o Foro Gallego tuveron unha importancia a hora de aglutinar a recolección das prácticas xurídicas que había no costume, que para o dereito galego era unha verdadeira primeira fonte de obrigar, e que foi dando lugar a que determinados intelectuais de carácter xurídico fixesen achegas primeiro individuais e logo colectivas. Algún deles, por citar algúns, Sebastián Martínez Risco, o propio Bouza Brei, Carballal Pernas, desde o mundo da xudicatura, ou a aportación que para min resultou capital, e a veces non está suficientemente reconhecida, de Pedro López, que Pedro López González, creo que era, que o fronte do Colexio de Avogacía Galega no segundo Congreso de Dereito
galego en Lugo, celebrado precisamente en 1972, cando saídes do autobús, se mirades para o fondo da rúa, hai a mão dereita unha placa que conmemora ese congreso e a súa persoa, promoveu dentro dese congreso a declaración, a necesidade da superación do marco xurídico político no sentido de recoñecer a oficialidade lingüística para o galego e, ademais, entre outros atrevementos da época, pedir a abolición, por exemplo, da pena de morte, non? Estamos falando de 1972. Ben, a partir deste momento, xa de forma algo coordinada por medio do foro, por medio do colexio de abogados, e despois tamén por medio da propia morfoloxía política que iba collendo a sociedade, aparece a Constitución Española de 1978 e a aprobación do Estatuto de Autonomía en 1981 que proclaman a oficialidade lingüística do galego xunto ca do castelán. Claro, a sociedade cambiará moito, non se pode falar da sociedade dos anos 70, dos anos 80 como a sociedade equivalente a dos anos 30, dos anos 20 das Irmandades. Cambiaron moitas cousas, unha emigración do rural á cidade, unha desgaleguización absolutamente mayoritaria provocada por un sistema educativo que alfabetizaba única e exclusivamente en castelán e, ademais, outro fenómeno que para min é fundamental, que é as virtudes da transición política tuveron defectos, evidentemente, e entre os defectos que tuvo a transición política foi a non repudia dos valores do franquismo en moitos ámbitos. Por lo tanto, o que despois se deu en chamar o franquismo sociolóxico, que permaneceu en moitos eidos sociais, tuvo tamén unha correlación dentro do ámbito lingüístico, é dicir, a situación de desprestixio dunha lingua en relación a outra, porque unha era a lingua oficial do réximen e outra era a lingua simplemente que falaban os que non detentaban ese poder e os que non formaban parte da élite gobernante, polo menos formalmente, era algo que a mera proclamación da oficialidade lingüística non superaba. E isto é importante, non? E xa vou entroncando co que vai a comentar agora Dalila. A proclamación do principio de igualdade, no artigo 14, con carácter xeral de igualdade ante a lei de todos os cidadáns, non dispensa por si só igualdade, é unha simple declaración, como o dereito á saúde non cura por si só. Para que o dereito á saúde cure é necesario que existan hospitais, que exista formación, que exista información e que exista gasto para que todo iso se poda materializar. Por iso a afirmación do principio de igualdade proclamada na Constitución a calquera nivel require esa igualdade formal require de outra pata do banco, non? Que é a igualdade material, a proposta para que o poder público actúe convertendo en real o que se proclama como igualdade. É dicir, é a superación da revolución burguesa pola revolución rusa, non? É dicir, a necesidade de que, e xa previamente polo Estado social presionado a finais do XIX, é dicir, a necesidade de que o Estado asuma unha posición activa de transformación e non de simple descripción ou non de simple recoñecemento, porque no ámbito lingüístico, pero tamén en moitos outros ámbitos, o simple recoñecemento dunha situación daría lugar a que, mediante o darwinismo lingüístico ou o darwinismo social, os máis fortes sobrevivisen a costa dos máis débiles e acabasen aniquilando os máis débiles, non? Todo iso dentro dunha perfecta e amable situación de cooficialidade, iso sí. Polo tanto, esa proclamación da igualdade material, é dicir, a creación de condicións para que esa igualdade formal seña real e efectiva, que é o que establece no artigo 9.2 a Constitución Española e no Estatuto de Autonomía de Galicia, onde tamén se recolle explícitamente este principio, creo que no seu artigo 4, ten unha traslación no ámbito lingüístico, que é a normalización lingüística. A normalización non é outra cousa que a política de igualdade trasladada ao ámbito lingüístico, é dicir, crear as condicións para que a afirmación da oficialidade lingüística e a afirmación da igualdade de linguas e da liberdade seña realmente existente e concorrente. Para isto son necesarias varias cousas, tanto se falamos de lingua como se falamos de saúde. En primeiro lugar, falando de lingua, o coñecemento pleno das linguas oficiais. En segundo lugar, a existencia, a concorrencia de medios materiais para que iso se poda facer efectivo. E, finalmente, unha que ten carácter inmaterial, que non se ve pero se cheira, que é a erradicación dos prexuizos, que é evidentemente a máis difícil de todas, porque xa decía Einstein, non? Que era máis fácil romper o núcleo do átomo que romper un prexuizo na sociedade, non? Entón,
A pregunta que cabería facerse aquí agora neste momento é: danse as condicións de igualdade real entre linguas na xustiza? E a partir de aí a pregunta sería se Porteiro Garea debería laiarse hoxe en día igual que se laiaba no seu discurso de hai 100 anos. Pois para iso vai vos dar aquí da Lela agora un par de pinceladas para que despois nos dé a pé a discutir o tema. Eu vou explicar fundamentalmente cal é a situación práctica do galego na Administración de Xustiza actualmente. De todas formas, para comprender cal é a situación do galego na Administración de Xustiza, quen é o responsable desta situación, e se esta situación é inevitable ou pudo facerse de outro xeito, é necesario comprender tamén cal é o marco, o modelo lingüístico que se establece na Constitución. Este modelo fíxase no artigo 3 da Constitución, que dica que o español é a lingua oficial do Estado, e ao mesmo tempo tamén se di que as demais linguas españolas tamén serán oficiais nos seus respectivos territorios de conformidade co Estatuto de Autonomía. É dicir, non se indica como se vai a establecer esa cooficialidade, ni sequera se enumeran as linguas propias que poden ser cooficiais, establece un modelo lingüístico totalmente aberto. E se establece un modelo lingüístico aberto de xeito totalmente intencionado, ademais. Isto débese a que no momento no que se aprobou a Constitución, a situación das linguas propias en cada un dos territorios era moi diferente. Non era igual a situación do galego en Galiza que a situación do catalán en Cataluña ou do valenciá, ou a situación do euskera en Euskadi ou en Navarra, ni sequera era igual a situación do euskera na parte norte de Navarra que na parte sur. Entonces, todas estas circunstancias iban a condicionar a forma que cada un dos diferentes poderes políticos de cada un dos territorios ia ter de garantir a cooficialidade lingüística na práctica. Esta situación, en todo caso, a pesar de ser diferente, parte de dous elementos que son comuns a todos os territorios, que é o punto de partida e o punto de chegada. O punto de partida é sempre a situación de discriminación da lingua propia respecto do castelán. Esta situación de discriminación dase sempre, maior ou menor medida, e con as características ou outras, dependendo dos lugares, débese a unha evolución histórica, como consecuencia da cal a lingua propia quedou eliminada, digamos, do ámbito público, quedou relegado ao ámbito privado. Iso deu lugar a dúas consecuencias: a que non se coñecese de forma correcta, porque estaba eliminada do sistema educativo, e ao mesmo tempo a que existirán unha serie de prexuizos contra a lingua propia. O punto de chegada, dentro deste marco constitucional, en teoría debería ser o mesmo. O punto de chegada sería acadar nalgún momento a igualdade efectiva entre linguas, é dicir, conseguir que en algún momento a lingua oficial, a lingua propia, que como consecuencia da Constitución se convirte tamén en lingua oficial, a lingua propia sexa un vehículo normal de comunicación xunto co castelán, ao mesmo nivel que o castelán. Por iso se fala das leis de normalización lingüística, da normalización da lingua, en definitiva. O que é diferente en cada lugar vai ser o camiño que cada territorio vai a utilizar para chegar a ese objetivo final. Por iso eu vou falar fundamentalmente da situación de Galiza, con algunha pincelada, tamén en relación a Cataluña e a Euskadi. Evidentemente hai outros territorios que teñen cooficialidade lingüística, pero Cataluña e Euskadi son, eu entendo, as referencias fundamentales nesta materia. Cal era a situación de Galiza cando se aprobou a Constitución? Pois a situación non era magnífica, pero tampouco era das peores dentro do Estado. Tiñamos unha porcentaxe de galegofalantes que era superior a que existía de xente que falaba catalán en Cataluña, ou, por suposto, de euskera en Euskadi. En Galiza, ademais, nin antes nin agora existe un volume excesivo, realmente existe un volume moi reducido de migración. É dicir, en Cataluña, en Euskadi, existen grandes masas de población que non teñen nin o catalán nin o euskera como lingua de orixe, porque proceden de outros territorios do Estado, ou porque proceden de Latinoamérica, ou de Pakistán, ou de China. E ademais, en Galiza, antes e tamén agora,
case todos os funcionarios da Administración de Xustiza e tamén unha parte moi relevante doutra xente que participa dentro da Administración, tanto os fiscais como os xuíces e xuízas como os letrados da Administración de Xustiza, eran e somos galegos, en teoría coñecemos o galego. Polo tanto, nós tiñamos un punto de partida mellor que noutros lugares. O único que nos faltaba é o que si tiveron outros lugares, que é a vontade política, que o que non tivemos durante todas estas décadas de vixencia da Constitución e de vixencia do Estatuto de Autonomía. Existen poucos datos oficiais relativos á utilización do galego na Administración de Xustiza. Os últimos datos oficiais foron do ano 2009, no que se publicou o libro blanco da Administración de Xustiza. Támanse datos globais sobre o número de sentenzas en galego. Non se daban porcentaxes, pero se fai o cálculo de porcentaxes, se ve que a porcentaxe de sentenzas dictadas en galego no ano 2008 era de só un 3,5%, que é unha porcentaxe ínfima. Hai outras comunidades autónomas, non é que este moito mellor, pero si están algo mellor. En Cataluña si existen datos oficiais, actualizanse anualmente. Nos anos 2013, 2014, 2015 a porcentaxe de sentencias dictadas en catalán é sobre algo máis do 12%. En algúns momentos, cando funcionaban os programas piloto de actuación das oficinas judiciais en catalán, chegaron ao 20%. Cales son as medidas que se adoptaron polo poder político galego en relación coa normalización lingüística na Administración de Xustiza? Pois moitas destas medidas tiveron o problema fundamental de que eran medidas de carácter moi limitado, case testemuñal. Para a normalización lingüística este tipo de medidas non se poden adoptar porque é necesario contar coa implicación de todas as institucións e de todas as persoas, porque ao fin e ao cabo todos somos axentes normalizadores. Por iso, noutros lugares se adoptaron medidas tendentes a buscar unha colaboración a veces con outras institucións. O caso de Euskadi, donde se crearon comisións interministeriais e interinstitucionais. Isto débese a que a Administración de Xustiza é unha administración moi peculiar na que existe unha multiplicidade de funcionarios, pero non todos dependen do mesmo órgano. Os funcionarios dependen da comunidade autónoma, o Ministerio Fiscal e os letrados da Administración de Xustiza dependen do Ministerio de Xustiza, os xuíces e as xuízas dependemos do Consello Xeral do Poder Judicial. Por lo tanto, unha comunidade autónoma ten poder sobre os propios funcionarios, pero non tería moi limitado sobre outros elementos que tamén actúan dentro da Administración de Xustiza. Por iso é necesaria unha colaboración con outro tipo de institucións. Tamén en Cataluña, por exemplo, existe actualmente en vigor un acordo entre a Generalitat e o Colexio de Procuradores, ou de Abogados, ou de Graduados Sociais, ou de Registradores da Propiedade, ou de Notarios, para a aplicación do catalán, a recuperación do catalán dentro do ámbito xurídico en xeral, non só dentro da Administración de Xustiza, que ademais é un plan que incluye, digamos, medidas de valoración, obxectivos e medidas de valoración de se acadaron ou non esos obxectivos, non? Existen avances obvios dentro da Administración de Xustiza, fundamentalmente na rede, existen vocabularios, existen diccionarios, existen traductores, creáronse tamén os equipos lingüísticos na Administración de Xustiza. Estos equipos están situados na sede do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza e tamén das audiencias provinciais. Ademais, tamén existen dous grupos de apoio que están nos xulgados de Santiago de Compostela en Vigo. É un órgano de coordinación que se atopa na Dirección Xeral de Xustiza. Fan fundamentalmente funcións de corrección de textos, de fixación de criterios lingüísticos, pero fundamentalmente as súas funcións son de traducción. E aquí radica o principal problema e a principal eiva dos equipos lingüísticos. Trátase de personal especialmente cualificado que prácticamente só fai funcións de traducción. Estas funcións de traducción son moi reducidas, deberían ser realmente dinamizadores
lingüísticos, dinamizadores para o emprego da lingua galega dentro da Administración de Xustiza. E para isto é indispensable que non estén situados de forma fixa nunha oficina concreta, non? En Cataluña tamén existe o que se chama o Servei Lingüístic, que está escrito tamén ao ámbito xudicial. En cada demarcación xudicial existen varios, e as funcións que fan este tipo de traballadores son máis amplias que os servizos lingüísticos galegos. Realizan funcións obviamente de traducción, pero tamén de consolidación da legislación estatal, funcións tamén imparten os cursos de catalán, velan ademais polo uso do catalá nos xulgados, na sinaléctica, nos folletos informativos, nos taboeiros dos diferentes xulgados onde se colgan os diferentes documentos. Eles garantizan que se fagan en catalán. Ademais, sobre todo, fan funcións de dinamización, e para realizar estas funcións, a pesar de que están situados en unha oficina en cada demarcación xudicial, trasládanse cada semana aos diferentes xulgados para estar en contacto directo cos funcionarios, para resolver dúbidas, para animalos, en definitiva, no uso do catalán. Ademais, inténtase na medida posible que o funcionario que se traslada a cada xulgado concreto, o traballador do servicio lingüístico que se traslada a cada xulgado concreto, sea na medida posible sempre o mesmo, para garantir un contacto persoal máis ou menos fluido. Ao longo destes anos fíxose unha labor importante, dende a aprobación da Constitución, unha labor importante na capacitación lingüística. Fixéronse moitos cursos de galego, tanto os CELGA como tamén de linguaxes xurídicas, as medias e as superiores. O principal problema deste tipo de cursos non radica, polo tanto, no coñecemento do galego, senón fundamentalmente no emprego efectivo do galego. É dicir, é de supor que a maior parte dos funcionarios, ou todos os funcionarios, en teoría, que teñen o título que lles acredita o coñecemento de galego, que realmente saben galego. A dificultade está na utilización do galego na práctica diaria. Por iso, moitos creemos que estes cursos deberían estar orientados de forma distinta. Debería buscarse, obviamente, un uso correcto do galego, pero, sobre todo, tamén, neste caso, os profesores deberían actuar como dinamizadores. Non o fan porque non é esa función para que están contratados. Como dinamizadores, no sentido de garantir que os cursos sexan moi prácticos, que cada funcionario teña un coñecemento do galego en relación co seu traballo diario, para que colla soltura nese traballo, colla seguridade nese traballo, e tamén para eliminar os prexuizos que existen respecto da propia lingua neste ámbito. En algunhas ocasións, en materia de normalización lingüística, é necesario tamén adoptar medidas que vayan, que aspiren un pouco alto, non? Entonces, no ano 2010, algúns membros da Hermandade Xurídica Galega propuxemos á Consellería de Xustiza, lle presentamos un protocolo que tiña como obxectivo conseguir que se adherían a ese protocolo algúns xulgados, coa finalidade de que puderan en algún momento funcionar exclusivamente ou case exclusivamente en galego. O protocolo daba moita importancia á figura do xuíz ou da xuíza, fundamentalmente porque moitos dos que presentamos ese protocolo éramos xuíces e xuízas. Era un protocolo de adhesión voluntaria, no que había que contar coa colaboración efectivamente do xuíz, tamén dos letrados e letradas da Administración de Xustiza e dos funcionarios da oficina, polo menos que non tiveran unha versión, digamos, contra o galego. Este protocolo precisaba sempre a colaboración dos servizos lingüísticos para a traducción de documentos, para falar cos funcionarios, para resolver as dúbidas, e tamén dos equipos dos servizos de informática.
e, por suposto, da Administración da Consellería de Xustiza, porque é ela quen ten que dar as ordes aos servicios lingüísticos e tamén o persoal dos servicios informáticos e fornecelos de medios. Este protocolo tivo moi boa acollida, cando se presentou, Collena papeleira. claro, sí, efectivamente, dixeron que estaba moi ben, papeleira. iso foi no 2010 e foi o éxito do que se morreu, porque nunca máis se soubo, non? En Cataluña había, aproximadamente no 2003, fíxose por parte da Generalitat un programa, tivo varias fases, un programa piloto de funcionamento de oficinas judiciais exclusivamente en catalán. Era un programa voluntario tamén, requería que o xuiz ou a xuiza, o letrado ou letrada da Administración de Xustiza e polo menos o 50% da plantilla de funcionarios estiveran de acordo con adherirse. O xuiz que estivera dentro deste programa tiña que facer íntegramente sempre as sentenzas en catalán, todas as sentenzas serían notificadas exclusivamente en catalán e polo menos o 70% dos documentos desa oficina judicial tiñan que sair en catalán necesariamente. Ademais, elaborábase unha estadística mensual en relación para controlar o uso do catalán e a aplicación efectiva do programa, e o incumprimento de calquera destas medidas daba lugar a que todo xulgado quedase automáticamente excluído do programa piloto. Ademais, para favorecer algunha medida que os funcionarios estiveran de acordo con este programa, para incentivalos, se lles pagaba unha pequena cantidade mensual a maiores, que oscilaba entre os 100 e os 50 euros. Ao principio dos inicios do programa era máis cantidade, porque supuña un maior esforzo, e posteriormente era unha cantidade máis reducida. E cando se implantaron estes programas piloto foi cando houve o maior número de sentenzas, de resolucións dictadas en catalá en Cataluña. Vou a rematar, logo xa fala Luís, porque ten que ver co que vai dicir Luís, con un tema que aquí sí intentarei non cabrearme, pero vai ser difícil, que é o do programa informático. A Administración de Xustiza, como calquera outra administración, ten un programa informático que funciona, no que están todos os documentos cos que se traballa, non? A informatización da Xustiza en Galiza foi moi tardía, de aproximadamente os anos 90. Neses momentos había dúas alternativas para a informatización, que era o coller ou crear un programa informático propio adaptado ás nosas necesidades, ou coller un programa informático que xa estivese funcionando noutros territorios. A primeira das alternativas foi asumida por algunhas comunidades autónomas, como por exemplo por Cataluña e por Euskadi. En Euskadi o programa informático actualmente case totalmente bilingüe. Foi moi difícil implantalo, sobre todo na época na que se comezou a implantación, porque, entre outras cosas, porque é moi complexo, ou era moi complexo naquela época, facer traduccións axeitadas de documentos en relación a dúas linguas que teñen unha orixe moi diferente, non? Pero sí que se foi facendo paulatinamente. É un programa que dá lugar a que, se en algún momento vedes algún documento que saia dunha oficina vasca, no mesmo papel, digamos, soe aparecer o texto en euskera nunha columna, ao lado o texto en castelán, o mesmo texto en castelán. En Cataluña hai tamén un programa bilingüe que se chama Temis, diferente do vasco. En Cataluña, na pantalla, aparece un documento, na pantalla do programa informático, un documento, e logo hai unha pestaña arriba que pon catalá e castellá. Se clica nun lado ou noutro, pois hai todo o documento en catalá ou todo o documento en castelán. Iso permite que todo o procedimento este ao mesmo tempo en catalán e en castelán, aínda que non físicamente no mesmo documento. Estas dúas comunidades autónomas non son as únicas que teñen programas informáticos propios para a Administración de Xustiza. Existen outras que tamén os teñen, como por exemplo Andalucía, non por razóns lingüísticas, senón por razóns técnicas, que se chama o programa Adriano. Galiza non optou por esta solución, optou por coller un programa informático que
que xa estaba funcionando noutras comunidades autónomas, pudo coller varios, porque como vedes había varios, pero entre todos os que pudo coller, pues, obviamente, pues, colleu o peor que había. O peor que había era o que suministraba o Ministerio de Xustiza, que xa levaba anos aplicándose en diferentes comunidades autónomas, eran anos, ademais de acreditadísimo mal funcionamento, era técnicamente moi rudimentario, era moi malo técnicamente e ademais tiña unha característica que, claro, estaba en castelán exclusivamente. Este programa chamábase Minerva, chamábase inicialmente Libra, que tivo varias versións, e actualmente chamase Minerva. Co paso do tempo, a Administración Pública Galega foi traducindo algún documento galego, pero na versión definitiva que se utiliza actualmente non existe ningún documento en galego. É dicir, na Administración de Xustiza en Galiza utilízase un programa informático que está só e exclusivamente en castelán. E ademais os funcionarios teñen a obriga de utilizar ese programa informático. Polo tanto, é imposible, utilizando o programa informático tal como está, que algún documento saia dunha oficina judicial en galego. Que sucede cando, poñamos por caso, un funcionario ou unha funcionaria desexa traballar en galego? Pois eso, primeiro ten que desexalo, porque se non o desexa, pois non vai sair nada en galego. Unha vez que o desexe, ten que localizar no programa informático os documentos que utiliza máis habitualmente. Eses documentos os copia, os manda ao Servizo Lingüístico para que ellos traduzcan o galego, o Servizo Lingüístico os vai a devolver traducidos, os pode meter nun cartafol e deixalos no ordenador de traballo. Entonces, na xornada diaria de traballo, o funcionario ou a funcionaria pois accederá ao programa informático e accederá ao documento que está en castelán, borra o documento, accede ao seu cartafol, localiza o documento equivalente en galego, copia ese documento, o pon no programa informático e o grava. Isto é un proceso sinxelo, pero un proceso sinxelo cun volume razoable de traballo. O habitual é que nun xulgado non saian nin 2 nin 3 documentos o día. Nun xulgado hai unha cantidade inxente de documentación que se ten que tramitar. Por lo tanto, para un funcionario ou unha funcionaria, isto é un traballo absolutamente descomunal, que ademais se fai de forma voluntarista, absolutamente voluntarista, e sin cobrar, obviamente, sin cobrar máis. Ademais, os documentos que están no programa informático se actualizan no propio programa informático, coas modificacións legislativas. O BOE salen sempre modificacións legislativas, o PP modifica moitas cousas. Pero, claro, se os documentos están en Word, nun cartafol propio do funcionario, eses documentos en galego non se actualizan por parte dos servizos informáticos. Por lo tanto, o funcionario, ademais, ten que ir habitualmente ao BOE a ver se houve algunha modificación legislativa, se esa modificación afecta algún artículo de algún documento que utiliza habitualmente e facer el mesmo as súas modificacións nese documento. E ante isto, que fai a Administración, o Goberno galego? Pois o Goberno galego nesta situación, e xa case con isto remato, o Goberno galego oscila entre dous estados de ánimo, que son a apatía e o victimismo, non? O victimismo, primeramente, porque o Goberno galego soe dicir que o programa informático, claro, está en castelán, sería bo que estivera en galego, pero claro, que resulta que un programa que está suministrado polo Ministerio de Xustiza, entonces non o poden modificar, é difícil introducir algún documento en galego porque en Madrid non lo ve bien e entonces é difícil. E isto, podríamos decir que non, bueno, que non é certo, pero realmente, xa vos explicar a Luís, realmente non é que non sexa certo, é que é directamente unha mentira. É unha mentira e, ademais, o Goberno galego leva mentindo nisto de forma reiterada durante décadas. E a marxe deste victimismo mendaz tamén existe unha actitude de desleixo, unha actitude que consiste en dicir, bueno, vale, o programa informático debería estar en galego, pero claro, igual o poñemos en galego e non se usa en galego. Vale, é posible, pero en primeiro lugar, para saber se iso vai a suceder ou non, en primeiro lugar ten que estar en galego. O sea, ahora obviamente non se vai utilizar en galego porque non existe programa informático en galego. De existir, saberíamos o que poderíamos falar ao respecto. E ademais,
esta actitude supón unha vulneración da normativa. Por qué? Porque, como dicía Luís, que facía referencia ao artigo 9.2 da Constitución, que dicía iso, que os poderes públicos removerán os obstáculos. Tamén o artigo 7 do Estatuto da Autonomía, que vou a ler literalmente, di: a Xunta promoverá a progresiva normalización do uso do galego na Administración de Xustiza. Da Lei de Normalización. Efectivamente, da Lei de Normalización, efectivamente. A Xunta promoverá. Di a Xunta promoverá. Non di que, bueno, en función de se o pide alguén, se o pide media dúcia de persoas, se o pide unha manifestación na Praza do Obradoiro. Non, a Xunta promoverá. É un mandato imperativo e incondicionado. A Xunta ten obriga de establecer un programa informático en galego, como ten obriga de fornecer a toda a Administración de Xustiza de todos os medios materiais e humanos necesarios para a cooficialidade efectiva. A cooficialidade efectiva. Por iso, volvemos ao que vos dicía ao inicio de todo, non? Aquí tiñamos igual de todo, pero nos faltaba o máis importante, que era a vontade política. E a vontade política implica sempre un compromiso. Por mí, os compromisos estatutarios, e os que viñen despois, os compromisos estatutarios en relación á lingua, e que, polo tanto, non é algo que o goberno galego pode escoller, comprometerse ou non comprometerse, porque o compromiso é previo, é estatutario. E isto está en función tamén de como se articula ou como se concibe desde o punto de vista da teoría política hoxe un Estado moderno, ou concretamente o Estado no que nos tocou vivir, aínda que non o votásemos, pero no que nos tocou vivir, que é unha democracia, entre outras cousas, social. Democracia social implica ao poder público un deber de actuación a favor dos valores, principios e dereitos que proclama como propios e que asume como propios. Por iso os promove, e por iso amosa a insatisfacción ante o estado de cousas que non se compadece ben con iso. Por iso o compromiso lingüístico non é unha opción que teña un goberno autonómico, é unha opción que ten que desenvolver simplemente, porque o compromiso está adquirido e está referendado estatutariamente. Isto implica unha consecuencia, que é que gobernar en contra diso supón unha ilegitimidade constitucional no exercicio do poder. E isto é importante sabelo. Non todas as formas de gobernar son lexítimas. Por máis lexítima que seña a forma de acceder ao goberno por unha maioría, por unha regla electoral, non toda forma de exercicio do poder é lexítima. É ilexítima a forma de exercicio do poder que se aparta da consecución dos fins establecidos constitucional e estatutariamente. Entón, a cuestión é se no ámbito lingüístico se asume ou non se asume ese compromiso que é un mandato estatutario, porque o poder ten unha finalidade. O poder está concebido para a legitimación, a coacción están legitimadas para exercitar determinados ou facer cumprir determinados valores, determinados dereitos, non? Por iso falamos de democracia social e de autonomía social. Ben, con relación a isto, xa para ir acabando, para que despois teñamos tempo de interactuar se queredes, a cuestión concreta do programa informático foi algo que efectivamente desde a Irmandade Xúridica Galega e dende Xuíces para a Democracia formulamos reiteradamente ao goberno autonómico, e o goberno autonómico contestounos que eles non podían facer nada, porque o programa fora entregado, fora accedido por parte do Ministerio e, polo tanto, non se podía tocar porque era propiedade do Ministerio. Ser propiedade do Ministerio, estar en castelán, non podían entrar na tripa da propia aplicación informática. Entón, claro, durante moito tempo nós conformámonos co tema e dicimos, pois a ver, pulai para que o Estado traduza ou facía a función, pero é que son moi caro, non se pode, nós non podemos asumir un programa propio e este non podemos tocalo. Non nos cansamos de ir a Amtega tamén, a esta axencia de modernización de Galicia, para que a nivel tecnolóxico tamén non podemos, eso España, o Ministerio, vaya, tú sabes, bueno. Que pasou? Que decidimos puentear o interlocutor este ano. E entón, con ocasión da comparecencia teño que lelo porque se non se me escapa o dato e quero, como queda grabado, quero que quede a oficialidade do que pasa, non? Na comparecencia que fixo José Luis Hernández Carrión, subdirector xeral de Novas Tecnoloxías da Xustiza do Ministerio de Justicia, con ocasión dunha mesa de traballo titulada Papel 0, Situación real del proceso de digitalización de los órganos judiciales, ocorrido en Madrid o 4 de febrero de 1916 na sede do Colexio de Abogados con ocasión do Comité Permanente de Xuíces para a Democracia,
nos interpelámoslo formalmente, con carácter previo a esa comparecencia, para que nos dese explicación de por qué razón o Estado non se comprometía ca cooficialidade lingüística proclamada na Constitución e no Estatuto de Autonomía. Entonces, que nos deron unha explicación a nós como asociación de xuíces e de xuizas por que nós non podíamos cumplir co deber constitucional e estatutario de dispensar xustiza en galego con normalidade. A resposta foi pasmosa. Dixo, ese programa informático nos cedémolo gratuitamente con cesión de dereitos de propiedade intelectual, de tal maneira que a partir dese momento a comunidade autónoma é única legitimada para traballar con ese programa e ademais de modificalo. Nós non podemos facer nada. De feito, en algunha ocasión, creo que fora, debo de coincidir co bipartito, cando desde a Administración Pública Autonómica se nos pediu a traducción, que se traducíamos o programa, como xa fixéramos esa cesión con todos os dereitos de carácter intelectual para poder modificar o programa, etc., non podíamos. E máis, consultada a Intervención Xeral do Estado por si sería autorizable un gasto para poder levar a cabo esa traducción por parte do Ministerio, a resposta foi negativa e a Abogacía do Estado vertiu con recurrir calquera decisión que salise nese sentido. Por unha razón, porque a cesión gratuita, non somente do programa, sino de todos os dereitos de propiedade intelectual, se facía tamén neses términos e con esa finalidade precisamente con unha comunidade autónoma con lingua propia, pudiese facer as modificacións que quixese. Ben, pois, por máis que ese convenio pudese ter envenenamento, non? Dicir, home, é moi fácil pasalo así e despois que o traduza a Administración Pública, bueno, o que seña, non? Con independencia disso, o certo é que a competencia hoxe e a propiedade deste programa é da comunidade autónoma e, por tanto, que non se lle toque estructuralmente o programa para facer unha versión bilingüe é responsabilidade única e exclusivamente da Administración Pública Autonómica. Isto dixemos yo ao seu director dixemos yo, pero mira que vamos a utilizarlo como información oficial tamén en Galicia para denunciar a situación. Dixo, non, esta é a palabra do Ministerio. Entonces, esa é a situación. Temos unha administración que ten as competencias, que ten os medios materiais, que ten os dereitos de carácter intelectual con relación a isto, e que voluntariamente decide non asumir o compromiso que lle ven encargado estatutariamente de promover a igualdade lingüística. Non dispensamos privilexios, dispensamos igualdade, é o que pretendemos dispensar na Administración de Xustiza. E entón a pregunta é se é lexítimo un exercicio do poder que cree este tipo de situacións ou que manteña este tipo de situacións podendo solucionala. Entón, a partir de aí, claro, a conclusión é que as verbas de Porteiro Garea volven a nós como ecos que non tiveron recepción no poder público e que, polo tanto, que fagan que o discurso de Porteiro siga tendo plena vixencia no século que vivimos, porque a xustiza, a Administración de Xustiza, segue sin ser a verba da xustiza e da fidelidade. Remato con unha chamada de atención propia das irmandades e calquera tempo histórico e, sobre todo, propio dos tempos históricos democráticos. E é que non hai ningún cambio legal que non veña precedido do conflito social e do cambio social. Quero dicir que para que unha norma se mova hacia un lado ou hacia outro é necesario, é unha constante histórica democrática, un rebumbio social que pida que reclame iso. Sin eso, non hai un cambio de política pública que se poda materializar de forma legal ou de forma de actuación pública. Digo isto tamén porque nos últimos anos as xuizas e xuíces asumimos un papel de defensa do Estado social, que eu creo que tamén se podría trasladar ao ámbito lingüístico, pero para o cal compre que os xuíces e xuízas que están encerrados en salóns como este escoiten o ruido da rúa, e é moitas veces escoitando o ruido, escoitando o pranto que se escoitou con moita forza nos últimos anos en materias sociais moi importantes que todas e todos coñecedes, e é cando se reacciona e se volve a reler a Constitución ou se volve a reler as leis, as normas á vista dos dereitos fundamentais e dos tratados internacionais. Por iso a reivindicación de Porteiro e a reivindicación da Irmandade e da propia Constitución de Irmandade en Santiago ten esa doble función, reivindicar e facer sonar socialmente un estado de ánimo, un estado de inquietude, que é o estado fundamental para poder mudar as cousas. Así que con isto, por nosa parte, damos a palabra. Gracias.